Cambados pode non quere agardar a reunión do vindeiro día 30 de maio co Consello Regulador para negociar o horario de peche das casetas da Festa do Albariño deste ano. A formación levará a pleno unha moción defendendo a competencia exclusiva do goberno local. Nos presupostos hai unha partida habilitada para a Festa do Albariño en torno a 350.000 euros e iso sae dos impostos que pagamos todas e todos. Polo tanto, se nós pagamos, seremos nós os que decidamos como organizamos a festa. E están preocupadísimos, non? Porque moitos están dicindo que este ano non vai haber Festa do Albariño, que, bueno, claro, se cerran as casetas ás 12:30 moitos xa non van a vir. Segundo José Ramón Abal, os tempos apremian e agardar a data fixada nun principio acurtaría os prazos para negociar un horario máis amplo que ás 12:30 da noite, como pactara o pleno do Consello Regulador. Pode vería con bos ollos o peche entre as 3 e as 5 da mañá. E se cerran as casetas a esa hora, o que vai a pasar é que moitísimos xóvenes se van a instalar no Paseo da Alcazada entre fila de caseta e fila de caseta e o que van a facer ali é un botellón, pero con bebidas espirituosas. É dicir, vai a ser un botellódromo. É dicir, vamos a cambiar o que é a esencia da Festa do Albariño e vamos a dar unha imaxe lamentable. Lamentable, e hai que recordar que este ano estamos traballando todo o goberno para que a Festa do Albariño sexa declarada de interés turístico internacional. Ben, pois con eso pois mal vamos. O voceiro de Pode non ocultou o seu enfado co Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas. Abal acusou o órgano de chantaxe e de ter unha actitude radical e autoritaria nas negociacións. Pero eles seguiron pois, o camiño inverso, non? O que é chantaxear, primeiro aprobar no pleno e depois negociamos a ver se nos dan unha hora máis ou se nos dan hora e media. Eso non nos vale. Non nos fiamos de Juan Gil, porque bueno, nos remitimos aos feitos, non, do ano pasado. O ano pasado nos estivo vacilando, nos estivo toreando e na Comisión Organizadora do Viño que nós habíamos convocado non só ao Consello Regulador, sino tamén á Ruta do Viño Rías Baixas, pois el aí pois se desvinculou totalmente e a colaboración do denominación de orixe Rías Baixas foi inexistente. É dicir, nos ignoraron totalmente. Por iso, para José Ramón Abal será clave a decisión do Pleno Municipal. Mesmo non desbota que o Concello se encargue de organizar tamén as casetas da festa, sen contar co Consello. Se hai un desenlace, entre comillas, fatídico, pois tendrá que ser o Concello de Cambados quen organice pois o que son as casetas do Albariño e directamente falar o Concello de Cambados teria que falar coas alegas. O que sexa que veña aquí a Cambados porque que queira chantaxear, torpedear e acabar coa Festa do Albariño, vais a encontrar con Cambados Pode, así de claro. E faremos o que teñamos que facer. O pleno está previsto para o vindeiro xoves 25 de abril e o Goberno local propón o sábado como día para reunirse co Consello Regulador e as demais partes implicadas para abordar a situación antes da sesión plenaria.